Neste país sabemos moito de festas, pero tamén sabemos moito de traballo. Por iso temos tamén as festas denominadas estacionais. Festas como a da Malla. Feitura que a miña vai acabada. A faena da Malla era un duro traballo, pero tamén era unha festa típica das terras onde se cultivaban o centeo e o trigo. Comezábase por arranxar a eira, recebando onde fora preciso para deixala lisa e sen fochas. O chamado paparruallo, formado de antemán, era estendido cunha vasoira de silbarda, ficando como luído. E mentres non pasaban os días necesarios para que se case, a eira era como un lugar sagrado, onde ninguén podía pisar, nin sequera as galiñas. Perdín o meu asubío. Chegado o día da Malla, sempre en día de sol de xullo ou de agosto, desfacíanse as medas. Pasaban a eira os mollos que as formaban, colocábanse alrededor todos de pé, a xeito de balado, para que o gran non brincara fora. Estendíanse os demais simétricamente en col da eira, facendo así as eiradas, e os malladores colocábanse en dúas rigleiras fronte a fronte, porque o calor o exixía e a faena requería. Os dun lado empuñaban os mallos facendo xirar os pértegos no aire deixándoos caer de golpes sobre as espigas, e os do lado de enfronte facían a mesma faena. Deste xeito e cun compás rítmico ían mallando as espigas ata que soltaban todo o gran. Non había presas, non había bulicio, todo era grave, solemne, e só se oían os golpes compasados dos pértegos. A malla non era barafunda como a escasula, nin dionisíaca como a vendima, nin brincadeira como a ruada, nin divertida como o fiodeiro, nin estridente como o folión. Tiña moito de festa, sí, pero de festa austera, de festa serena, ordenada, e os malladores se vellaban sacerdotes dun antigo rigo de traballo. A festa tiña que agardar, a festa abría logo para celebrar o remate do traballo.
O espallamento das máquinas malladoras foi a causa de que as mallas foran esmorecendo devagariño. E xa non se bota man da cooperación veciñal, da roga, da axuda ou do troque que antes eran obrigados. Séguese mallando, sí, pero xa non hai malla. Xa non como a concebíamos. Perdeuse como se perderon en grande medida as festas estacionais. Vamos cantando ensejando mayoral de la cuadrilla. En non poucos lugares, en toda Galiza, eu creo, posuían eiras de propiedade comunal, gardándose tradicionalmente o sitio que correspondía a cada familia para facer a meda preto, e no tocante o seu disfrute para a malla, os veciños avisábase con antelación e por rigorosa rolda no percorrer dos anos. Nalgunhas comarcas, nalgúns lugares, existía comunidade para facer a malla. Entre as xentes máis supersticiosas, querese que cando a malla cadraba nun día nevoento, víase subir por entre o nevoeiro o trigo das eiras dos vales próximos. Falamos das mallas, falamos de termos, falamos, por exemplo, das medas. As medas eran básicas, era unha construcción cónica que se facía comúnmente na herdade contigua a casa ou na eira, para que secara ou conservara o gran mentres non chegaba a malla. Pódese dicir que as medas estaban constituídas por trigo e centeo, con palla e gran, pois a cebada cultivábase moi pouco. Cando se ia segando o cereal, este ia se estendendo sobre a mesma leira, formándose logo feixes pequenos ou moitos que se dispuñan no que chamábamos maragoutos. Eran contados por dezmas, a cada unha das cales se lle calculaban 2 ferrados e medio os anos da colleita ordinaria. Logo da sega, cando o gran e a palla se xulgaban xa ben enxoitos, carrexábanse os maragoutos a eira, e ali facíase con gabelas as medas, non desfacéndoas ata o día da malla. Antano era unha arte especial a da construción das medas, e o labrego que collía pan de seu e puña todo o empeño en que a súa meda fose a mellor do lugar, mesmo do contorno, polo esmerado da súa feitura e a perfección da apariencia exterior. Nalgunhas comarcas tamén adoitaban facerse medas de millo, conservándolle a cana e a espiga, pero isto xa sí que non era moi frecuente. Polo xeral, o millo era recolleito. Quitábase a palla, metíanse as espigas no canastro ou cabeceiro para que se desloirasen. Encasulábanse logo e despois pendurábanse nas solainas ou nos teitos das vivendas, atando as follas unhas coas outras para formar mañizos e deixando as espigas a descoberto. Falamos da faena, da festa do traballo, como queiras chamar, da malla, unha festa típica de calquera lugar onde se cultivara cente, onde se cultivara o trigo, por tanto unha festa que abrangue a toda Galiza. Como dicíamos, era un duro traballo, pero tamén era unha festa que tiña, iso sí, moito de ceremoniosa, pero unha festa. Era unha muller velliña co seu home San Morrera que perdeu a razón e todos se rían dela. No río, metíase e cantaba desde el chofara para el agua. No río, metíase e cantaba desde el chofara para el agua. Ela dicía que te meu pasariño que pases fame pero non pases frío. Que estaba,
Un sábado a noite iba o cura pra faena e 4 parrandeiros no verón e a pasarela. A lobeirada foi boa, o soberro nas lobeiras, no día na misa, ali todo era misa. A lobeirada foi boa, o soberro nas lobeiras, no día na misa, ali todo eran misas.
esperanza no povo. Diz que o futuro non pode bromar. Lerias e lerias dos holofantes, dos que se empeñan o povo a afogar. E é máis eu, todos nosotros somos Galicia. E ainda estamos por enterrar. Lerias e lerias dos holofantes, dos que se empeñan o povo a afogar. Temos futuro, temos mañá, xa que Galicia empeza a despertar. Temos futuro, temos mañá. Diz que vai frio nos montes galegos.